José Antonio. Vale. Bueno, Sí, que cabemos. Déxame preguntar. Bueno, dis que teñades pensado empezar as 8, así que ahora non empezar. Acaban de pedirme que presente a Benito, a verdad, que non me crea demasiado problema porque nos conocemos, el ben o sabe, desde o seminario. 1977. Sí. Xa choveu. Eu nací longe daqui, pero eu naceu máis, que naceu lá cerca de Ribadeo, nunha parroquia que se chama Cubelas, cerca de Ribadeo, o sea, no Concello de Ribadeo. Estudiamos no seminario e aí despois coincidimos en Roma. El naturalmente daquela xa estaba na residencia donde vamos becados, en fin, para carreira larga. E os outros para cousiños, no Colegio Español. Bueno, sempre estuvo implicado na súa diócesis de Mondoñedo, desde que é cura. Tuve a sorte de estar na súa ordenación, ainda me acordo porque era un día moi señalado, era o 17 de maio do ano 85. Eu levaba 2 anos na capela, que fui lá pola parte norte desta diócesis, no meu primeiro destino. E ali coincidín antes con outro compañeiro e despois con el, primeiro diácono e despois de cura. Bueno, agora xa hai moitos anos que dá clase aquí no Instituto Teolóxico. É da diócesis de Mondoñedo, pero casi como se fora da nosa, porque de feito, se queredes ir buscar un libro á biblioteca, e ainda os buscar a Antonte, encontreime ali con el como bibliotecario. Igual que o de Anda Catedral, que agora xa é desta diócesis, pero o mellor Benito termina sendo desta diócesis. Eu son canónigo de Mondoñedo, e chega mago, puxo un obispo así porque quixo tal, pero non. Exactamente, canónigo de Mondoñedo. Xa digo, leva aquí moito tempo, primeiro estudiando e logo cos anos que xa levamos todos de profesor e de bibliotecario neste momento e outras cousas que non me baixo a confianza leva a dicir, mira, é Benito Méndez Fernández, un amigo, e viñestes para hospital, verdad? Bueno, pois moitas gracias, José Antonio, pola presentación e, bueno, evidentemente, moitas gracias a Marisa e a todos vos por chamarme para falarvos deste tema, non? Por certo, eu xa fun, os que xa vamos vellos, xa fun profesor de Pedro Castelao, o sea, que de toda a cousa, non? Non cadramo, o sea, que a cousa é así, bueno. Moi ben, falta un matiz importante e é que da biografía, simplemente para que sexades, que eu, aínda que me dedico ao tema da eclesioloxía e todo isto, o matiz importante é que xa fai máis de 20 anos, concretamente 25 anos, que son delegado de ecumenismo da diócese de Mondoñedo de Ferrol, e, bueno, se pode dicir que a mí, o meu enfoque eclesiolóxico sempre ten ese matiz, non? Ese matiz. Por qué? Pois porque o punto de referencia para falar de calquer tema eclesiolóxico, e tamén este, non? O da curia romana, concretamente, porque me dixestes, sempre é o Concilio Vaticano II, non? O Concilio Vaticano II foi un antes e un despois en moitas cousas, non? Supuxo moitas novedades. E concretamente, pois, supuxo o inicio da relación fraterna, chamémoslle así, non? Da Igrexa Católica coas demais confesións cristianas, cousa que estaba totalmente prohibida hasta entonces, porque a Igrexa considerábase a sí mesma como algo que non tiña nada que cambiar, non? Era unha sociedade perfecta, non tiña nada que cambiar e, polo tanto, se os demais se foron, o que tiña que facer era volver, non? Pero no concilio a Igrexa reflexiona sobre sí mesma e empeza a decir, bueno, esta reflexión que nos dice, pois que non somos o reino de Deus, estamos camiñando na historia, somos un pobo peregrino e, polo tanto, temos que estar dispostos a dialogar e a abrirnos tamén aos signos dos tempos. Concretamente, no tempo do concilio, xa antes de publicarse, ou sea, de aprobarse os principais documentos,
e foi moi importante unha encíclica do Papa Paulo VI que se chama Ecclesiam Suam, sobre o diálogo. Ainda é un documento que vale moito a pena. Pero que pasou no concilio? Porque ese é o punto, como digo, é o punto de referencia tamén para este tema. O que pasou no concilio foi que os bispos que estaban ali, que aprobaron os seus documentos, naturalmente o fixeron con convencemento. Non pensaban, bueno, si renovamos a reflexión sobre a Igrexa, con eso vamos a renovar a Igrexa. É dicir, pensaron que, evidentemente, pois a Igrexa se podía renovar solamente pois traballando sobre as ideas, non? É dicir, se cambiamos o noso pensamento sobre a Igrexa, por tanto a Igrexa vai funcionar mellor. A fin de contas, sempre se dice, non, a mellor solución para cambiar as cousas na práctica é ter unha boa teoría, non? Non cabe dúbida de que este planteamento é correcto, non? Por iso se comprende que, efectivamente, no Concilio Vaticano II o que máis tempo levou foron os debates doctrinais, non? Todos os documentos sobre a Igrexa, sobre os diferentes temas, non? Sin embargo, agora que pasaron pois 50 anos daquelas apasionadas discusións, nos damos conta de que aquela pasión pois tamén tiña a súa trampa, non? Dedicáronse moito, de algún xeito, a pensar sobre a Igrexa, a renovar a súa teoloxía, pero, claro, unha teoloxía renovada, como efectivamente foi, a teoloxía do pobo de Deus, a teoloxía da Igrexa cara a fora, o diálogo cos outros cristianos, o diálogo cos outras religións, o diálogo co mundo, coa ciencia, todo eso quedou perfectamente teorizado. Pero que quedou? Non tuveron tempo, non o fixeron porque pensaban que con eso xa era suficiente. O que quedou foi sin renovar a organización. Porque unha cousa son as ideas e outra cousa é a organización. Bueno, e a organización da Iglesia, a organización concreta, é o ámbito que pertenecería á curia romana. Entonces, esta é a cuestión, é dicir, de algún xeito a teoloxía da Igrexa que encontramos no concilio, na Constitución sobre a Iglesia, que se chama Lumen Gentium, é unha teoloxía absolutamente renovada, non dá unha imaxe da Igrexa de tipo, chamémosle así, piramidal, monárquica, sociedade perfecta, triunfalista, como era a imaxe da Igrexa que había quedado ao longo dos séculos, e principalmente, finalmente, a partir do Concilio Vaticano I, donde se entronizou o Papa, etc. Que, bueno, non podemos xuzgar a historia cos criterios do presente, pero o caso é que o Concilio renovou a reflexión sobre a Iglesia. A Iglesia agora se dice, somos todos, etc. Pero, claro, é dicir, o que non se renovou, o que non se renovou, de algún xeito, foi a súa organización práctica, non? Porque, de feito, podíamos dicir que as cuestións prácticas ainda tardaron moito tempo en poderse levar adiante o Código de Dereito Canónico e aínda así, foi difícil renovar unha estrutura central, centralizada na curia romana, que naturalmente levaba moito tempo funcionando. E precisamente hai unha cousa moi curiosa, Supuestamente a curia romana é moi importante, porque é o goberno central da Igrexa que xa de algún xeito empezou co Papa Gregorio VII, na Edade Media, xa no século XI. Se empezou de algún xeito a organizar en torno ao centro romano un goberno aí cada vez máis concentrado no poder xerárquico do papado. De feito, os primeiros tratados de eclesioloxía que xurden na Edade Media son tratados sobre o poder do Papa. Eran outros tempos, evidentemente, e, bueno, foi a evolución que houve, Entón, o concilio, evidentemente, cambia as tornas no sentido de decir, bueno, a Igrexa non é só o Papa, Os obispos non foron a Roma solamente para decirle amén ao Papa, Esta mañá lles poñía aos alumnos precisamente un vídeo sobre o Concilio Vaticano II, no que se decía, claro, algo que sabemos todos, Os obispos deronse conta de que estaban na Igrexa para facer algo, non para firmar os documentos, Aí o propio Papa Xoán XXIII, se levou unha sorpresa. O Papa Xoán XXIII era un home tradicional, un home da tradición. El pensaba que o concilio iba a durar 3 meses. Por qué? Porque a curia, os seus máximos colaboradores,
pois habían elaborado os documentos e supón que, bueno, que habría uns cuantos, no seno do concilio habría unhas cuantas discusións, unhas cuantas modificacións e que pronto se acabaría. El pensaba que se iba a acabar en 3 meses e durou 3 anos. Por qué? Porque prácticamente todos, salvo o da liturxia, prácticamente todos os documentos preparados pola curia romana foron rexeitados polos obispos. Iso é un dato tremendamente importante. E aí estuvo a visión, digamos, intelixente do Papa Xoán XXIII, el veu aí algo, non veu aí, pois claro, pois isto que veu aí? Pois veu que, efectivamente, que o Papa non é un solitario, que os obispos son os que mandan na Igrexa tamén, non? Esta visión eclesiolóxica, moi importante no concilio, non? É que se chama, de algún xeito, o espírito do concilio, pois está, por exemplo, reflexado nun texto que dice, non? Na Constitución sobre a Igrexa, no número 8, que dice: a Igrexa de Cristo, bueno, subsiste na Igrexa Católica, bueno, é un tema que non nos interesa, pero dice, a Igrexa Católica gobernada polo sucesor de Pedro e os obispos en comunión con el. O sea, quen goberna na Igrexa? Cal é a doutrina do concilio? O sucesor de Pedro e os obispos en comunión con el. Non é só o sucesor de Pedro, non? O Vaticano I, xa sabemos que foi un concilio que foi interrompido. Pensaba falar dos bispos, pero non lle deu tempo porque os bispos tiveron que marcharse, porque había instalado a guerra franco-prusiana, os italianos querían unificar Italia, perderon os estados pontificios, bueno, os obispos, o concilio quedou interrompido, sine die, non? Entón, non deu tempo a falar dese contrapeso, chamémoslle así, non? Ou desa forma de goberno da cúspide da Igrexa, que é o Papa e os obispos. Que quedou do Concilio Vaticano I? Que a Igrexa é o Papa, punto, non? E tanto é así que cando Xoán XXIII convocou o Concilio Vaticano II, en 1959, precisamente convocouno, o sea, anunciouno públicamente nunha ceremonia que en principio non tiña moito que ver, pero para el sí tiña moito que ver, porque anunciouno o 25 de xaneiro do ano 1959, que é o 25 de xaneiro para a conversión de San Pablo e o día último da Semana de Oración pola Unidade dos Cristiáns, igual que agora, non? Eso fixo el, donde suele facer o Papa esta oración pola unidade dos cristianos, na Igrexa de San Pablo extramuros, non? O sea que el anunciou o concilio nun contexto de diálogo ecuménico, claramente, non? El é o que pensaba, non? Cal non sería a sorpresa dese anuncio que os redactores do periódico oficial do Vaticano, que se chama Observatorio Romano, o día seguinte non publicaron a noticia, pensando que o Papa, como era vello e tal, o mellor se equivocara. E fora unha routada que tuvera. E resulta que non era verdad. Foi verdad que o convocou, non? Entonces, o Papa Xoán XXIII, cando viu que os esquemas preparatorios de todos os documentos do concilio, que eran unha burrada, eran 70, casi 2000 folios, aquel non había por onde entrarse, pero cando veu que os principales habían sido rexeitados, que fixo? El era o Papa. Todo o mundo podía pensar, bueno, pois aquí decido eu, non? Porque de feito había xente que decía, bueno, pero vamos a ver, se o Papa xa ten todos os poderes que lle deu o Concilio Vaticano I, non? O primado de jurisdicción, jurídicamente é o que manda en todo, chamémoslle así, non? Por entendernos. E logo ten en determinadas circunstancias incluso o don da infalibilidade. Entonces, pa que queremos un concilio? Ese é un problema que había, non? Porque, de feito, na Igrexa Católica houbo medo aos concilios, non? Desde a Idade Media, por un problema que se chamaba o conciliarismo, non? Un asunto que decía, bueno, pois aquí o Papa podes equivocar, por tanto ten que ter sempre un contrapeso no concilio, non? Evidentemente, na Idade Media, pois tiñan bastantes razóns para dudar dos papas, porque xa sabemos como eran, e por outra parte, houve un momento en que houve 3 papas, incluso, non? O de Aviñón, e os outros que non foron reconocidos, non? Por outra parte, se pensaba, por tanto, que un concilio
un concilio era un peligro para o Papa, porque sempre lle podía poñer, de algún xeito, un contrapeso ao seu poder, non? E esa era a mentalidade que había, non? Para que un concilio, non? E o Papa Xoán XXIII, por tanto, tampouco sabía moi ben para que o concilio, pero ele sabía que tiña que convocalo, non? Ele dicía, non, hai que abrir as portas. Non tiña un esquema preparado, non o tiña. O esquema do concilio foise preparando pouco a pouco, e aí tuveron moito que ver os bispos, pois máis, poderíamos decirlo así, máis abertos ou máis sensibles á sensibilidade contemporánea, á teoloxía, os bispos europeos, principalmente, e os norteamericanos, non hai que olvidarse tampouco deso, non? Entón, que fixo Juan XXIII? Pois que fixo Juan XXIII foi dicir, pois, a curia non a vamos a deixar de lado, pero o que vamos a facer é que cada un dos temas importantes, aparte dos membros dos teólogos que tiñan de confianza, os curiales, que eran profesores dali de Roma, das facultades, hai que añadirlle outros que de unha apertura máis amplia á visión da Igrexa, non? E foi a maneira de poder reelaborar os esquemas. O esquema, o documento sobre a Igrexa, a Lumen Gentium, pois tuvo varias redaccións que foron produto de reflexións, de informes e de moito diálogo, e iso, claro, durou tempo, non? En vez de 3 meses, pois claro, o concilio acabouse, se empezou no 1962, en diferentes sesións, en 4 sesións, e acabou no 1965, non? Pero, curiosamente, no que se refire ao noso tema da curia romana, o concilio, na Constitución sobre a Igrexa, non fala da curia romana. Se é tan importante, como é que non fala a Constitución sobre a Igrexa? Conclusión, non debe ser tan importante, claro. O único que fixo o concilio foi falar da curia, pero en 2 pequenos números, no que foi despois o decreto dos bispos, dicindo que, evidentemente, a curia pois ten que fai a súa labor, é unha especie de, chamémoslle así, de organismo colaborador do Papa, e ten que estar ao servicio dos bispos. O sea, colabora co Papa, pero ten que estar ao servicio dos bispos, non? Pero, aínda que non se dice explícitamente, todos os bispos que estaban no concilio pois sabían perfectamente que queixábanse de que a curia non funcionaba ben. Polo tanto, diríamos que na etapa do concilio, pois o Papa Paulo VI, pois quixo realmente facer unha renovación da curia, non? E por iso, pois, publicou diversos documentos. O primeiro, o máis conocido, é unha constitución do ano 1967 sobre a renovación da curia romana, non? Pero realmente todo o mundo sabe que incluso, pois, o pouco tempo, pois xa aquelo se pensaba que era algo que o Papa non iba a poder facer, porque a curia romana era, de algún xeito, unha especie de organismo que casi funcionaba autónomamente, non? E iso que o Papa Pablo VI podíase pensar que era a persona indicada para renovar aquelo, porque él había sido membro da curia, non? E a día de hoy podemos dicir, bueno, pues aquelas intencións de renovar o Papa Pablo VI, de facer unha curia menos centralizada, máis ágil sobre todo, pois non se cumpliu, porque de feito nos 50 anos últimos o que fixo foi aumentar o número de dicasterios, de consellos, de tribunales, de oficios, de organismos e comisións, non? Por outra parte, a xente que traballa pois é un número pois importante, non? E precisamente vos traigo simplemente para velo, non? Isto chamase o Anuario Pontificio, do ano 2015. Que está aquí? Pois aquí están todos os nombres, cargos, os organismos, todo o que queríades ver da curia romana está aquí. Se alguén quer contalos que hai, pois aquí están. Aquí están todos os obispos do mundo que pode haber, tal. Todos os organismos, comisións, etc. Unha vez dicen que visitou, non sei que jefe de Estado, a Juan XXIII, o Papa Juan XXIII, e preguntoulle, bueno, e aquí no Vaticano canta xente traballa? E dixo, xa sabes a resposta, non? Dixo Juan XXIII, máis ou menos a mitad. Bueno. Sí. Juan XXIII era...
Pero bueno, o sea que efectivamente entonces a curia supostamente tiña un gran poder e incluso despois nos tempos de Pablo VI non puido cambiar eso, non? Porque son moitos séculos, non? Desde o século XI hasta o século XX de estar aí, non? De estar aí, digamos que no cotarro e por tanto de controlar o asunto. Tanto é así que o código, o que máis chama a atención neste asunto, non? É que sendo a curia romana, por tanto, o goberno do Papa, quen decide asuntos graves de goberno, non só incluso con respecto aos cristianos normais, non incluso aos bispos, aos cardenales, o que resulta sorprendente é que, por exemplo, o actual Código de Dereito Canónico, non? As leis da Igrexa, que é un tocho grande, que especifica un montón de cousas, lógicamente, pois lle dedique a curia un canon solo, o canon 360. Iso que quer decir? Que na lei oficial da Igrexa a curia queda oscurecida e, por tanto, quero decir, pero en beneficio propio, porque se algo non lle conoces as normas, pois, aí está, non? Aí está, queda opaca, non? Entón, a conclusión que podemos sacar de momento é a seguinte, non? O concilio renovou profundamente a teoloxía da Igrexa, pero non modificou a súa organización, neste caso deixando prácticamente intacto, a nivel organizativo, o poder da curia romana. Tanto é así que o mesmo Papa Francisco, non? Que agora está collendo o toro polos cornos, está intentando claramente, non, unha renovación da curia lenta, porque as cousas teñen que ser lentas, porque ele dice unha cousa moi importante, dice o Papa Francisco, é que non se trata só de cambios prácticos organizativos, hai que cambiar a mentalidade. Cal é a mentalidade? Pois, hombre, a mentalidade de moitos que traballaron no Vaticano hasta ahora, porque o Papa deulles unhas bofetadas morales terribles, non? Normalmente os papas tenen unha especie de discurso a curia antes de Navidades, non? Entón aí o Papa Francisco, sobre todo os 2 primeiros anos, foi terrible, non? Por qué? Pois porque el experimentou nas súas propias carnes, sendo bispo de Bos Aires, cando iba a curia romana e o miraban por encima do ombro. Esas son as cousas que hai, non? Eso é así. E claro, entonces, por qué? Pois porque entonces eso quer decir que, a pesar de que na teoría a Igrexa renovouse na teoría, pois, sin embargo, na práctica a curia quedou, digamos que exercendo unha especie, digamos que de parapeto entre o Papa e os obispos. Cando entre o Papa e os obispos non ten que haber nada, porque a Igrexa é o Papa e os obispos, a curia non é nada, é un organismo meramente instrumental. Pero que pasa? Que na práctica facía de parapeto entre o Papa e os obispos. Entón, tú chegabas á curia e algúns obispos xa iban con medo, a ver que me van decir estes. Non che teñen que decir nada porque tú eres un colega do Papa. Pero claro, a mentalidade que había ao longo dos séculos é a mentalidade da reforma gregoriana, non? É dicir, a curia é o Papa, porque como é colaboradora co Papa, a curia é o Papa, non? E resulta que a curia non é o Papa, pero na práctica era así. Conto vos outra anécdota, que é unha anécdota real, pero é tamén moi coñecida. Seguro que José Antonio escuitou no Colegio Español, probablemente, non? Sí, bueno, é un exemplo como para decir que, bueno, que o Papa entérase a medias, non? Porque ao final quen goberna na práctica é a curia, non? Bueno, e iso evidentemente non o vemos ben, non o ve naide ben, por iso a reforma, o sea, o que se quer reformar agora era para que haxa transparencia e participación, non? Realmente, non? A anécdota é a seguinte, cando o Papa Xoán Paulo II veu a España no ano 1982, eu estaba xa, no 82 eu fórame para Salamanca, non? A Pontificia e tal, e vi ali tamén a Pontificia e todo isto, pois o Papa foi a visitar Ávila, non? A parte de que tiña especial interés por visitar Ávila, porque el había estudiado e conocía, bueno, falaba español, había estudiado Santa Teresa de Xesús e San Xoán da Cruz, había feito a tesi sobre ele e tal. Entón, tiña moito interés en en visitar Ávila. E ali se encontrou cun obispo que casi galego, que é Felipe Fernández. Felipe Fernández, non? Bueno, entón, claro, ele acordábase de Felipe Fernández. De feito, cando poucos anos despois foron os bispos españois a visita a Celímina a Roma, non? Que tenen que ir cada 15 anos, pois viunos aí tal, e claro, que conocía era Felipe. Hombre, don Felipe, tal, que tal por Ávila? Que tal por Ávila? E dixele don Felipe, non, é que xa non estou en Ávila, estou en Tenerife. Palabras textuales. E dixolle o Papa Xoán Paulo, pero quen te mandou para Tenerife?
Usted. Quen? E dixo Juan Pablo II, quen? Eu? Bueno, esas son as cousas que hai, non? A realidade é así, non? Por lo tanto, a mentalidade que perdurou, a pesar do concilio, en moitos membros da curia, foi unha mentalidade dunha eclesioloxía, dunha concepción de iglesia anterior a que é a propia do concilio, non? Por tanto, podemos chamarlle así unha mentalidade preconciliar. Tanto é así, que para entender as cousas, non? E, sobre todo, para cambiar as cousas, que é o que sigue sendo válido? Evidentemente, os textos do concilio. O sea, o texto principal para xuzgar todo na Igrexa son os textos do concilio. Todos os textos do concilio foron sobre a Igrexa, porque cando finalmente, despois de toda a marabunta de textos do primeiro ano que tuveron ali enredados a ver que plan iba a ter o concilio, porque o Papa Juan XXIII non lle había posto, ao final se dixo, bueno, hai que tratar, a Igrexa ten que ser. Por qué? Pois porque a Igrexa está neste mundo e a Igrexa ten que vivir neste mundo e, por tanto, hai que deixarse xa de estar defendéndose do que hai fora. Hai que vivir nestes tempos, non? E entonces, bueno, pues se decidiu. Hai que pensar a Igrexa en dúas perspectivas. Unha hacia adentro, como renovarnos nós, e tal, e unha hacia fora, non? Entón, aí surgiron as constitucións. Pero, evidentemente, dentro de todos os documentos, que son todos sobre a Igrexa nesas dúas perspectivas, evidentemente o documento principal é a Constitución Lumen Gentium, non? Pero, en general, todos os textos do concilio siguen sendo válidos e valiosos, sobre todo, non? De tal maneira que, ante o olvido deses textos, o Papa Benedicto XVI convocou precisamente o Ano da Fe. Por que? Pois porque debe haber algo que está fallando aí, non? É dicir, o primeiro que hai que consolidar é a nosa fe. E a fe, como se consolida? Evidentemente, pois, de moitas maneiras, pero os textos dos concilios, mentras non haxa outro concilio, son fundamentais. E, ademais, hai outra cousa, é dicir, tampouco houve tantos. Un concilio é a máxima, podíamos decirlo así, non? Realización do que é a Igrexa, non? A Igrexa toda reunida ali mediante todos aqueles que son os sucesores dos apóstolos e nos representan a todos de algún xeito, non? Mais outros que se especifican. Incluso no Concilio Vaticano II participaron moitos non católicos, non? E así, non? Por primeira vez. Entón, o Papa Benedicto XVI nos dice que debemos volver a ler os textos do concilio, porque iso é o principal, sería unha principal fonte de renovación, non? Concretamente, falando da curia romana, eu teño aquí unha cita dun escrito dun teólogo catalán, Salvador Pieninot, bueno, xa está jubilado, foi profesor na Gregoriana, na Facultade de Teoloxía da Cataluña e tal, e ten nun libro sobre eclesioloxía de bastantes páginas, non? Pois ten aquí unha pequena páxina dedicada á curia romana, non? Trátase do conxunto de dicasterios e organismos ao servicio do Papa no exercicio do seu ministerio. E concluye dicindo, non, de todo isto que acabamos de contar, non? A pesar dos avances nos procesos, na internacionalización e na participación dos laicos na curia, continúa a non fácil recepción concreta da colexialidade e dos novos organismos de cooperación episcopal, é dicir, as conferencias episcopais, coas súas instancias continentais, como por exemplo en América Latina, e o sínodo dos obispos, non? Ben, neste contexto que ven de fai 50 anos, e chega cara a nós, neste contexto no cual, evidentemente, pois siga habendo críticas á curia, porque, bueno, non sei se legistes o artigo do periódico País, que falaba dos catro actos, non, dunha crisis que hai. Pero, bueno, é certo que a chegada do Papa Francisco, de algún xeito, pois, lle deu visibilidade a eso que, de algún xeito, todo o mundo sabía, pero non se atrevía a falar deso, non? Porque se hai unha novedade importante nestes momentos, non? É que na Iglesia podese falar de todo e contra todos, o cual non está mal, en principio, non? Porque así cada un está na posición que quer, non? Esa posibilidade existe, non? E o Papa é consciente de eso. Pero é certo que a situación actual da curia romana pois foi
obxeto tamén das conversas que houbo entre os cardenales no cónclave, non? O sea, nesa reunión que se fai cando hai unha sede vacante, non? Evidentemente, hai un signo clarísimo, non? Un signo claro de que o funcionamento da curia era algo irresistible, foi a renuncia do Papa Benedito XVI, non? Eso é evidente, é algo evidente, está claro, non? É dicir, por las razóns que queira, que el poida decir, non, é que eu non me sinto con forzas, non? Pero bueno, está claro que el hai detrás moitas cousas, non? Hai o famoso Batic List, non? Esa fuga de información, cuestións de tipo económico, etc. Non? Evidentemente, despois todos os asuntos relacionados despois xa cos abusos sexuais, etc. O caso é que aí se dixo que hai que poñerse a reformar isto, darlle máis transparencia e, sobre todo, unha moita maior participación, non? E por eso o Papa Francisco, que é un home de acción, de reflexión, pero certamente un home de acción, pois xa se puxo a elaborar o proxecto, non? O proxecto, en principio, foi en primer lugar, pois, facer varias cousas, non? A primeira foi crear ese famoso grupo chamado G8, non? De uns cuantos cardenales de todo o mundo que lle axuden a él a pensar o que hai que facer, non? Iso foi xa no ano 2013, non? O sea, un grupo dedicado a pensar como se pode transformar para facela máis áxil, para facela máis transparente, para facela máis ao servicio de todos os obispos do mundo, non? Entón, claro, é dicir, evidentemente, cando ven alguén de fora do contexto da curia romana tradicional, cando ven fora do contexto de Italia, non? E ven aí, pois, claro, hai moita xente que ten medo a decir, bueno, pois isto, aquí xa non pintamos nada, non? Eu acórdome sempre, refirmo aos que traballan na curia romana, non? Que hai xente bonísima, xente absolutamente entregada a aquelo, e, bueno, como calquer cura, é dicir, a parroquia de un é o sitio onde está, se un é cura, e se non, pois, é igual, non? Pero acórdome sempre falando dos da curia romana, cando ainda nin se pensaba nin por asomo, non? Que podía pasar o que pasou, eran nos tempos de Xoán Pablo II, acórdome sempre do que comentábamos sempre, así, en plan, un pouco, en fin, crítico, pode decirlo así, non? O Xío Romero Pose, Eugenio Romero, o sea, que foi profesor aquí e bispo de Madrid e tal, non? O Xío iba moito a Roma e conocía aquelo ben, non? Entón decía, claro, porque tú imagínate, estar aquí, non? Ser cura aquí e tal, que tú entras na curia, e claro, como non che fagan obispo, vas a quedar sendo aí un chupatintas toda a tua vida, que sentido ten iso, non? Claro, porque en realidad a curia romana, pois por eso o Papa Francisco falaba deso, non? Era unha plataforma para facer carreira, claramente, non? E iso, pois, é algo que realmente, pois claro, non é coherente, cunha idea de servicio para o que ten que estar a curia, non? O servicio aos demais, non? Cual, evidentemente, é difícil, non? Por iso van cambiar moito as cousas, con toda a seguridade, non? Por exemplo, unha das cousas que eu creo que ten que cambiar é, ademais isto non o penso eu solo, sino que isto que vos vou a decir o teño comentado con un que hoxe é bispo, bastante novo, por certo, e bueno, non é precisamente sospeitoso así de ser moi heterodoxo, pero claro, decía, é que, claro, é dicir, a Igrexa Católica son o Papa e os obispos, pero claro, se fan a todo o mundo obispo, non se pode decir que teñan precisamente revalorizando o episcopado, non? Que estaba como menospreciado desde o Concilio Vaticano I, non? Porque claro, na curia romana hai un montón de obispos, o sea, se nos tempos do Concilio había 20 que traballaban ali, nos tempos de Juan Pablo II chegaron a cerca de 100, porque todos os subsecretarios, non sei que tal, venga, por que ten que ser obispo? Claro, os que están ali dicen, non, que claro, que se chega un obispo de fora, e claro, pois para estar de igual a igual, non? Bueno, mira usted, que sí, eso eu teño oído a algúns, sí, en serio, sí, estando en Roma con membros da curia. Por qué? Pois porque se te encontras ali todo con obispos, evidentemente, pois
a experiencia de moitos obispos, como o Papa e outros moitos, non? É de que aquí hai unha especie de parapeto para chegar ao Papa, e o Papa ni siquiera se entera de moitas cousas, porque a curia, de alguna forma, ten un poder excesivo de decisión que incluso, pois, evidentemente, pois, se fomentou aínda na época de Juan Pablo II, non o digo eu, dixe o Pianinot e outros, non? Por qué? Porque Juan Pablo II pensou que unha das cousas que tiña que facer, e tiña razón, por outra parte, non? Pois o que tiña que facer era viaxar por aí adiante. Viaxou moitísimo, non? Que pasou? Pois que dice, preocupouse pouco do goberno e tal. Entón, o goberno, podríamos dicir así máis práctico, deixou en mans dos curiales. Facendo por aí, facendo deles pois, unha especie de corpo aí, digamos que de parapeto, que non fai que se poña en práctica a eclesioloxía do concilio. E cal é a eclesioloxía do concilio? Bueno, o Papa Francisco é un Papa do concilio, no sentido de que, en ya que non estuvo, el o dice claramente, non? O dice claramente, é dicir, e vámoslo ver perfectamente nunha idea que sobresale na súa eclesioloxía, non? Que, podíamos dicirlo así, é a marca do Papa Francisco, que repite moitas veces, xa repetiu, pois, o sea, xa dixo, bueno, en primeiro lugar, esta idea de iglesia, esta idea de iglesia, xa aparece no mesmo momento no cal sale a loxa da Basílica de San Pedro, ante a xente, e dice, por favor, bendecídeme, ou rezade por min, ou algo así, pode dicir, bueno, é unha cosa extraordinaria, é dicir, que un papa che diga eso, que pasa, que o papa xa está, supuestamente xa está, non. E por que dice eso? Porque no concilio adoptouse unha decisión fundamental, importantísima, non? No proxecto de igrexa que se iba a aprobar, xa no 63 e tal, pois, bueno, o primeiro capítulo era pensar, bueno, que quer Dios de nós, non? Bueno, entón aí se fala do proxecto da Iglesia na voluntad do Pai, na realización en Xesucristo, e na presencia do Espírito Santo, etc., non? Ben, ese é o primeiro capítulo, todo o mundo de acordo. Segundo capítulo, de que hai que falar? O segundo capítulo é da xerarquía, lógicamente, non? O sea, Dios, xerarquía, pobo. Ese era o tema, non? Dios, o sea, Cristo, Papa, pobo, non? Que decisión se adopta no concilio? A decisión é a seguinte, do pobo de Deus iba a falar no capítulo 3, se dice, non, eso non é así. Si recurrimos á Biblia, ao Novo Testamento, e a teoloxía do Antigo Testamento, non? É dicir, é a idea de que a Iglesia é o pobo de Deus, entonces a Iglesia é o pobo de Deus toda ela. E, por tanto, hai que falar primeiro do que é común a todos, porque no pobo de Deus tamén se incluye o Papa e os obispos, non? Pero primeiro hai que falar do que é común a todos para logo falar do particular, non? E esa decisión supuxo que no actual esquema da Constitución sobre a Iglesia fálase da Iglesia como pobo de Deus. A Iglesia é o pobo de Deus, non? Capítulo 2. E despois fálase dos bispos, non? No capítulo 3. Ben, e polo tanto, esa idea de que a Igrexa é o pobo santo de Deus, pois repite ao Papa constantemente. De feito, pois nunha primeira entrevista que había feito longa a un xesuita, Antonio Espadaro, aparece. Tamén aparece, por suposto, tamén no seu programa, no seu escrito programático, non? Que se chama a exhortación Evangelii Gaudium, non? Que consecuencias ten todo eso? Pois a consecuencia que ten eso é que o Papa entende que a Iglesia é un camiñar xuntos. Chamalle a sinodalidade. Ben, en ese camiñar xuntos, pois ten que ir tamén a Curia Romana. E ele insiste en algo que tamén insistía o concilio e que tamén dixera Pablo VI e tamén incluso decía Juan Pablo II, pero non se cumplía, non? E é que a Curia Romana ten que estar ao servicio dos bispos. E, por tanto, ten que escoitar os bispos, non? E a Curia Romana non pode estar allea ao que sucede nas diócesis, non? E como concreta isto? Bueno, pois, evidentemente, con pequenos pasos, non? Os pequenos pasos do Papa Francisco son, bueno, en primeiro lugar, a creación deste grupo,
este grupo de que o asesora, que ese está fora da curia, o sea, que xa é unha reforma moi importante, é dicir, o Papa Francisco nese sentido, pois é absolutamente pioneiro, é dicir, quen asesoraba ao Papa sempre? A curia, non? Pois resulta que agora é xente de fora que tamén asesora, non? Por tanto, iso que quere decir que a curia ten que quedar relativizada, ten que quedar en un lugar secundario, non? Porque non hai un tertium quis, non hai, teolóxicamente falando, porque a Constitución da Iglesia non o cita, non o dice, non hai un punto intermedio entre o Papa e os bispos, non o pode haber, non? E claro, eso non se cumpliu, eso que dice o concilio non se cumpliu, porque ao longo destes últimos 50 anos os bispos tuveron moitas restriccións, non? Porque houve en varias ocasións, no ano 1997 e outro, e xa antes os bispos se lles exige pois unha especie de casi de fidelidade absoluta a todo, non? E por outra parte tamén hai unha restricción moi grande con respecto aos temas que se poden tratar nos sínodos, porque claro, unha das consecuencias que creo que sacou Pablo VI para aplicar isto de que a Iglesia somos todos, bueno, pues entonces é para aplicar eso de que os obispos son colegas do Papa, bueno, entonces que se creou aí? Os sínodos dos bispos, non? Pero que pasa? Que houve sínodos diocesanos, houve sínodos máis regionais. Bueno, aquí en Galicia tamén temos unha realidade moi olvidada, que participei nela, nunha sesión, o Concilio Pastoral de Galicia. Que, bueno, que non foi un sínodo, pero foi unha reunión importante que levou a cabo pois unha labor encomiable para poder aplicar a Galicia as directrices do Concilio Vaticano II, non? Unha cousa que está aí. Houve sínodos a nivel regional, creouse a conferencia, por exemplo, do Episcopado Latinoamericano, que foi tan importante, o CELAM, para todo aquilo de Medellín, de Pueblo e tal, non? En Europa, etc. Que pasa? Pois que dos sínodos aparecían pois moitas cousas novas, non? Aparecían cousas que claro, que non lle gustaban a curia, como por exemplo, pois eu que sei, pois temas relacionados co celibato dos sacerdotes, incluso se reservaban cousas relacionadas, pois eu que sei, decíase, bueno, os obispos poden dispensar de cousas salvo aquelas que teñan reservadas ao Papa, por exemplo, eu que sei, pois que un cura pois poda dedicarse á política e todas estas cousas, todo eso ten que ser digamos que visado pola curia romana e polo Papa, non? O sea, que había moitas restriccións a esa coleguidade, por decirlo así, entre os bispos e o Papa, non? Eu acórdome dun cura da diócesis que é jesuíta, estaba de prestado, que seguro que o coñecedes, que foi alcalde, era cura, párroco e alcalde, Modesto Vázquez Gundín, un xesuíta de Coruña, non? Bueno, pois foi tamén un caso excepcional, pero que se veía como algo que Arauxo veu como algo necesario. E, entonces, ante, digamos que a posibilidad de que os sínodos diocesanos e digamos que regionales que podía haber, que podían de algún xeito ter unha liberdade en temas que había que tratar, pois no 1997 fixéronse unhas restriccións importantes ante eso. No sentido seguinte, se un sínodo quer tratar determinados temas, pois ten que pedirle permiso ao Vaticano, e incluso pois o propio Vaticano podría dicir, pois de determinados temas non se fala, non? Iso foi así, non? Por que? Pois porque se pensaba que se os sínodos diocesanos ou, por exemplo, as conferencias episcopales tiñan unha certa autonomía, podíanlle facer contrapeso ao poder do Papa. Non é así. Non é así. O Papa e os obispos, non? Entón, o cambio do Papa Francisco é moi significativo, non? Por exemplo, si nosotros lemos esta exhortación Evangelii Gaudium, o sea, o seu escrito programático, normalmente nos escritos dos papas anteriores os papas citan uns aos outros, non? Que si papa tal, si concilio tal. Bueno, pois o Papa Francisco cita as conferencias episcopales, cita os escritos das conferencias episcopales. Que está dicindo? Pois que ele non quer ser un papa en solitario, senón que quer ser un papa coa colaboración dos obispos, non? En comunión cos obispos. E máis, dixo fai pouco que el está ao servicio dos obispos e que, efectivamente, é dicir, quer esa colaboración explícitamente. E que, polo tanto, dice el, non todo se ten que resolver en Roma, senón que
hai cousas que se poden resolver dunha maneira diferente en cada país. Porque a vida é así, e a Igrexa Católica é enorme, e ten moitas realidades distintas, e que, polo tanto, hai que ter unha certa flexibilidade, non? E o Papa isto que estou dicindo acaba de publicar este ano pasado nunha constitución que se chama Episcopalis Communion, sobre os sínodos dos obispos, donde dice, por exemplo, non? De que hai que escoitar ao povo, e que, por tanto, eso de consultar, que foi unha novedade que el introduciu cando se fixo o sínodo da familia, é dicir, nunca se consultou, que é eso de consultar a xente, non? Eso xa o decía Newman, que había que consultar, cuidado, Bueno, pois eso agora hai que facelo, débese facer, e os bispos tamén, porque claro, todo isto que falamos a nivel general de cambiar, consultar, participar e todo isto, tamén evidentemente se ten que logo aplicar ao nivel máis pequeno, diocesano, é dicir, porque os males que pode haber nunha curia romana general tamén os pode haber nunha curia particular. Pero bueno, e a eso habrá que chegar cando se reforme o Código de Dereito Canónico, non? Ben, non sei, teño aquí bastantes folios. De onde saquei todo isto? Bueno, pues non por ciencia infusa, non? Pois a verdade é que hai bastante publicado desto. Aquí en España hai varias cousas publicadas. Últimamente publicou un teólogo de Vitoria, que se chama Jesús Martínez Gordo, varias cousas sobre isto, non solamente o pliego de Vida Nueva, sino tamén ten outros libros, e este mismo Salvador Pieninot e demais, non? Pero ademais, e por último, e con eso xa termino, porque creo que xa falei demasiado, non? Porque xa son as 9 menos 10. Bueno, como non me interrompides, pois nada. Entón, sodes moi educados e non interrompides, non? Bueno, a cousa é que a reforma da curia querse facer dunha forma profunda, e por tanto non hai que ter prisa, non? Eso está claro. Tampouco, evidentemente, tamén hai xente que dice, non sei se este Papa lle dará tempo a todo, bueno, pero xa entrou, penso que xa entrou nun movimento que xa non vai poder voltar atrás. Estábamos dicindo, é que nos outros tempos, según a legislación vigente, por decirlo así, que non está no Código de Dereito Canónico, pero con a legislación, según as conferencias episcopais ou os sínodos diocesanos non poden tratar determinados temas, porque esos son temas que están aí e non se deben tratar para non crear polémica. Bueno, pois quero vos decir que a próxima reunión de primaveira da Conferencia Episcopal Alemana vai tratar un tema que non é dogma de fe, pero van tratalo, a ver que pasa. Porque hai que falar das cousas. É dicir, decíamos antes, polo menos, agora pódese falar das cousas, hai que falar delas, hai que compartir, non? Vai falar do celibato, que parecía unha cousa absolutamente tal. Ben, por último, vos quería decir que este libro que teño é o libro de actas das xornadas de teología. Todos os anos organizamos unha xornada de teología no ITC. Eu debían estar no 80% deles na organización, en todo o rollo, que é bastante rollo, por certo, e de organizativo. Entonces, nas xornadas número 18, que foron as do ano 2017, pois dedicámolas á Reforma Protestante, 1517, 2017. Entón, foi unha parte dedicada á conmemoración da Reforma, porque por primeira vez na historia, esa é outra novedade, non? É outra novedade que se fai con este Papa. Por primeira vez na historia, despois de 500 anos, conmemoramos conxuntamente. Hai unha certa polémica, temos que celebralo ou non celebralo? Bueno, é igual, conmemoramos conxuntamente. É dicir, que quer decir? Pois que vamos a recordar eso todos, e por tanto, e cada un de nós, tamén os protestantes o fixeron, claramente, os luteranos, vamos a recordar o que pasou e creemos que hoy non pasaría. Esa foi a idea, non? E é a idea. Creemos que hoxe non pasaría, pero pasou, e hai que recoñecer os pecados de incomprensión, de odio e de guerras que provocaban todo aquilo, non? Ben, entón, era algo que había que facer. Pero xunto con eso, pois, veu moi ben o tema de Francisco, porque titulamos A Reforma e as reformas na Igrexa, non? Entón, tamén tratamos este tema, e concretamente, un dos ponentes foi un galego, José Rodríguez Carballo,
seguro que vos sona, que é franciscano, que incluso deu clase aquí en Santiago, ¿no? Entonces dice a reforma da curia romana do Papa Francisco, ¿no? Aquí temos, ¿no? Entonces, e dice exactamente máis ou menos isto que estamos dicindo aquí, ¿no? Que isto, evidentemente, hai que facelo, que hai resistencias, pero é así, ¿no? É dicir, concretamente, quería ler así, dice, concretamente cita un discurso a curia romana do Papa Francisco no ano 2016, dice: a reforma da curia é un proceso delicado que debe ser vivido con fidelidade ao esencial, con un continuo discernimiento, con valentía evangelizadora, con sabiduría eclesial, con escoita atenta, con acciones tenaces, etc. O sea, que de algún xeito isto ven a decir isto, evidentemente, pues hai que facelo con convicción e, evidentemente, pouco a pouco, non? Por qué? Porque a idea principal do Papa Francisco, como vos decía, é se a Igrexa é o pobo santo de Deus, os problemas da Igrexa, e hoxe, pois hai nos claramente, fijados todo o que está pasando, non? Co tema dos abusos e todo isto, bueno, se a Iglesia é un camiñar xuntos, por tanto, os problemas temos que resolverlos xuntos. E iso, pois, é algo que constituye unha aplicación clarísima da teología da Iglesia do Concilio Vaticano II. Bueno, non falo máis. Mira, en el sínodo de la Amazonía se están poniendo muchas esperanzas liberadoras, ¿no? Ayer nos enteramos, por ejemplo, que ha habido una en el viaje de vuelta de Panamá, ¿no? Los periódicos han sacado una nota diciendo que el Papa había dicho que no consentirá nunca el celibato opcional, ¿no? Pero posteriormente dice que bueno, que hay casos particulares, que depende, que de no sé qué y de no sé cuándo, y que en la Amazonía se tratará el tema y tal, ¿no? Está claro. ¿Es así? No, eu estou seguro de que é así, sí, porque o Papa, evidentemente, pues, a veces solta alguna cosa e a veces decir, bueno, pues mira, isto habrá que verlo, ¿no? Porque, decir, é un home aberto a todo eso, ¿no? Pero eu estaba me acordando ahora, evidentemente, un tema, ¿no? Que está claro. Pero estaba acordando do tema do abuso de nenos, que é un tema feísimo, ¿no? Como sabemos, absolutamente tremendo, ¿no? Que hai toda unha bueno, porque hoy a opinión é pública e hai unhas resistencias ao Papa terribles, además unhas resistencias poderosísimas porque tenen moito diñeiro para ter determinados medios de comunicación ao seu favor, páxinas de internet, incluso televisores, sobre todo en Norteamérica, ¿no? De feito, se está falando dun cisma americano. Que significa iso? Pois, digamos que unha sección da Igrexa fundamentalmente e políticamente moi conservadora que estarían contra o Papa Francisco e, por tanto, atacarían. Son os que promocionan, por exemplo, a idea de que este Papa é un Papa falso, de que estamos nunha sede vacante, o Papa verdadeiro é Benedicto XVI. Bueno, en fin, a mí o Papa é Francisco e ya está. Benedicto XVI non é nin Papa para mí, personalmente. A mí non me gusta, eso de Papa emérito non existe. Que é Benedicto XVI? É o obispo emérito de Roma. Eso sí, como hai outros obispos, pero non é Papa. A mí non me gusta tampouco que va vestido blanco, sinceramente, ¿no? Pero bueno, eso son cousas distintas, ¿no? Pero con respecto ao tema dos abusos, que si ten que ver pois, a homosexualidade, etc. Bueno, pero non solamente eso, porque non solamente hai abusos a nenos e por parte de hombres e tal, ¿no? Sino que tamén hai abusos a mulleres por parte de clérigos, principalmente en África. En África é tremendo e é un tema do que non se fala. Abusos de clérigos a monxes. Vosotros pensade na sociedade africana en moitos sitios, que é unha sociedade absolutamente xerarquizada, machista total, e entonces as monxas novas pues tamén tenen problemas con isto. E diso non se fala, non? Por tanto, cal é o problema de fondo, o que dice Francisco? O problema é o clericalismo, non? Clericalismo, é dicir, digamos que os sentirse especiales, non? De algún xeito, iso é algo no que hai que seguir reflexionando, non? Ese sentirte especial, evidentemente, che pode levar á tentación de abusar de outros que están supuestamente nunha situación de que che tenen que obedecer e tal, non?
Por lo tanto, eu creo que hai moitas cousas das que hai que falar e eu creo que estamos nun momento para decir, bueno, pues hai que coller o toro por os cornos. Por qué? Pois porque o que estamos xogando non é a credibilidade da Igrexa. A organización da Igrexa é algo que se vai acabar co mundo, non? A Iglesia, cando se acaba o mundo, acabouse a Iglesia, non? Seremos todos o reino de Deus, non? O que está en xogo é o Evangelio de Jesucristo. A credibilidade da Iglesia non importa, o que importa é a credibilidade de Jesucristo. É dicir, neste sentido, tiña razón Benedicto XVI, é dicir, por moito que queiramos cambiar, o que importa é que a fe en Jesucristo siga estando vivendo. É dicir, que a xente, o problema de hoy, para falar en plata, é que a xente non cree en nada. Por moitos cambios que lle quero facer, o importante é que vexa xente entusiasmada por Cristo, é o que quero o Papa, non? Pero evidentemente, xa sei, para eso tamén fan falta cambios estructurales. Por qué? Porque o problema da credibilidade está aí. É dicir, o que está claro é que, por exemplo, me acordo fai anos que había falado con Pedro Castelao nunhas charlas que houber e tal. Claro, vamos a ver, hasta o ano 2000 máis ou menos, en este asunto, como se actuaba? Como actuaba a curia romana? Que consellos le daban? Porque evidentemente os obispos americanos e todos estos, ¿no?, que están moi implicados en estos temas, ¿no? Porque, bueno, en América é terrible, ¿no? A cantidad de curas que quedaron aí e pederastas e tal, ¿no? Evidentemente os bispos consultaban, ¿no? Que temos que facer? Cal era a praxis? Pois a praxis era ocultar. A praxis era decir, vamos a tapar todo para que non se sepa. E por qué? Porque había unha mentalidade preconciliar. Cal era a mentalidade preconciliar? Xa o dixemos aquí ao principio. A Igrexa é santa, a Igrexa é perfecta, a Igrexa é o reino de Deus na terra, e, por tanto, non podemos consentir que apareza ante o mundo con manchas e con estes problemas. Tal, non? Pero que dice o Concilio Vaticano II? Non dice eso. Precisamente no número 8 da Constitución Superior dice, no, a Igrexa é santa, evidentemente, porque Cristo é santo, e a Igrexa está en Cristo, e Cristo nela, pero está necesitada de purificación e reforma. E aí no número 8 precisamente dice outra cousa, que foi unha especie, digamos, que de recuerdo de un feito que se produxo tamén no contexto do concilio. No contexto do concilio hai un feito moi desconocido, bueno, quizás agora últimamente se falou algo máis deso, que se chama o Pacto das Catacumbas. Non sei se vos falou do Pacto das Catacumbas, non? Nese Pacto das Catacumbas, bueno, pois nas catacumbas de Domitila ou de San Calixto, non me acordo, Domitila, non? Pois aí xuntaronse unha serie de bispos, tal, e fixeron un manifesto que se pode encontrar por internet moi bonito, de que se comprometían a unha igrexa pobre. Aí estaba o famoso Helder Cámara, non? Bueno, eso, como no concilio había que falar de moitos temas, eso foi quedando diluído, non? Pero aí está. Pero, sin embargo, hai un rastro de eso no número 8 da Constitución sobre a Igrexa, que dice, así Cristo como foi pobre, se fixo pobre, se entregou, por tanto, así a Igrexa tampouco, tamén, aínda que necesita bienes materiales, non está neste mundo para buscar a súa gloria, etc. Non? Por tanto, diríamos que, bueno, pues en todas estas cuestións se xoga a credibilidade da Igrexa, non? E este é o momento no que estamos, non? É dicir, é certo que o Papa, con todo o que dixo, con todos os seus xestos, a nivel de imaxen parece que fixo ganar un pouco a credibilidade, pero evidentemente agora faltan as reformas como máis profundas para poderlle dar visibilización a todo isto, non? Pero, como digo, a idea principal é que estas cousas hai que resolverlas xuntos. Eu escribín fai pouco nun boletín que non conoce naide da diócesis e tal, pero bueno, dixen, eu creo que si collemos a perspectiva do concilio, a Igrexa hoxe, católica, non solamente non debe resolver as cousas sola contando, o sea, o Papa contando cos católicos, senón que, dado que estamos en relacións con outros cristianos, pois que tamén determinados temas se podrían tratar en conxunto para ver que eles nos poden decir sobre como resolverlos, porque evidentemente está claro que hoy ese tipo de relacións pois cambiaron, son fraternas e, por tanto, nese sentido,
o concilio dice moi claramente, ¿no? Incluso o dirá o Papa Xoan Pablo II, es decir, todos podemos aprender de todos, ¿no? Y entonces hay problemas graves, como por ejemplo o tema este, que a nivel mundial y todo esto, los abusos, eso hay que ponerle veto a todo esto, ¿no? Yo creo que aí non vale solo con decir, bueno, pues ahora vamos a facer, e como se fai, ¿no? Que habrá que tomar medidas concretas, bueno, porque entonces aquí parece que o que teña algunha tendencia homosexual se temos que botalo fora, temos que tiralo, ¿no? Pues no, eu conocín rapaces que tiñan tendencias, ese tipo de tendencias, e aguantarnos como me aguanto eu, na miña vida célibe, non? O sea, quero decir, a tendencia tal, pero bueno, sin embargo, hai que ter digamos que unha certa visión, ¿no? Para poder ir asumindo pues, eses cambios, ¿no? E por outra parte, xa digo, é dicir, eu creo que nestos momentos temos que intentar pedir axuda tamén a quen pode axudar, e neste caso unha das críticas que se está facendo, por exemplo, aquí en España a este asunto dos abusos sexuais é que non se conte suficientemente con seglares especializados neste tipo de cousas. Por qué? Porque eu estou convencido, e xa o lín, non é cousa miña, lín o decía o presidente da Conferencia Episcopal Alemana, o cardenal Marx, este asunto da pederastia non é un asunto nin de homosexualidade nin de nada, é unha enfermedade, cuidado, porque pederastia, é dicir, abusos aos nenos, hainos en moitos ámbitos. O que pasa é que agora, evidentemente, se cargan as tintas sobre nós. Evidentemente, porque de nós se espera algo máis, se esperase algo distinto do que pasa na vida da xente. Pero na vida da xente, eso sí que pasa. E é unha enfermedade que hai que, e por tanto, hai que acudir digamos, a profesionales. De feito, na Universidade Gregoriana de Roma parece que agora hai unha especialidade para estudiar e profundizar e prevenir, ¿no? Todo este tipo de cousas. Bueno. Yo, a socaire de lo que has dicho de la fraternidad con otras iglesias hermanas, con otras, ¿hasta qué punto no nos puede servir de ejemplo para la reforma de la Curia Vaticana las hermanas iglesias ortodoxas en la unidad, en la independencia, pero que no van cada una por su lado, sino que están unidas, una jerarquía de patriarcas, pero que todos juntos caminan, pues eso, hacia el ideal de la vida de ser, pues eso, otros alter Cristos en la tierra, ¿no? Unos seguidores de Jesús. Pois está ben traído o tema, porque justamente o conocimiento da teología ortodoxa trouxo esta idea de sinodalidade. Exactamente. Por eso, porque Eles chamalles, os rusos chamalles sobornos, ¿no? Es decir, aquilo que nos afecta a todos, temos que intentar solucionarlo todos, ¿no? Y claro. Sí. sínodo por supuesto. Episcopal tiene, el sínodo de la Iglesia. Sí. No, eso é certo. O que pasa é que tampouco hai que... Eso, absolutamente, de acordo, e é así. Además, é unha idea absolutamente compartida. Hai un teólogo que ainda vive, que se chama o Metropolita de Pérgamo, que se chama Ciciulas, que fala moito deste asunto como algo realmente fundamental. A Iglesia é isto, é sínodo, é camiñar xuntos, non? Pero, bueno, de todos modos, xa sabedes que nesta vida todo ten ventaxas e inconvenientes. No mundo ortodoxo hoy hai un problema enorme, como sabedes, non? Por que? Porque non hai unha autoridade que digamos que aglutine todo, non? Entonces, como non hai unha autoridade que aglutine todo, hai varias que están en competencia entre sí. Estamos nun momento no que hai que rezar por eles, para que non haxa aí unha división, un cisma enorme, non? Porque vosotros pensade, os ortodoxos solamente recoñecen os 7 primeiros concilios. O último concilio que para eles celebraron foi o concilio de Calcedonia II, creo que no século IX, non? Facía 1000 anos que non celebraban un concilio. Que quer decir? Pois que en todo o mundo ortodoxo se rexían por normas de fai 1000 anos. Xa era hora de que se puxeran de acordo, non? Estuveron intentando facer un concilio pan-ortodoxo, non? Pero cal é o problema? O
O problema é os celos que hai entre Moscú e Constantinopla. Por que? Pois porque ahora Moscú considerase a terceira Roma, non? Constantinopla caeu políticamente no dominio turco xa no século XV e desde entonces é Moscú a capital. E evidentemente a concepción ortodoxa de moitos ortodoxos aínda hoxe, os dos rusos sobre todo, é unha concepción que se chama césaropapista, é dicir, a Igrexa e o goberno, a Igrexa e o territorio son unha unidade, como nos tempos do emperador Constantino, non? Entón, eles reivindican eso. E por eso, por exemplo, o Concilio Pan-Ortodoxo, que se convocou polo patriarca Bartolomé, que é un home super aberto e tal, claro, convocouse e fíxose, pero claro, foi un certo fracaso porque non participou a Igrexa rusa, nin a Igrexa serbia, nin outras, non? Entón, tenen un problema moi grave. Claro, cal sería o ideal? O ideal sería resolver ese problema como se resolvía nos primeiros séculos. Cando había un problema, que se facía? Acudíase a Roma para que fixera de árbitro, non? Pero non o van facer. Vamos a ver que pasa, non? Non sei, cando se fala de todas Perdón, estas... hasta las 9:30, Bueno, que... ¿os parece? Sí. Bueno, tengo 20 minutos para hablar. Son No, vamos a ver, eu tamén quería facer unha reflexión sobre o tema do poder, ¿no? Que con toda esta historia de que falábamos dos abusos, e que detrás dos abusos non hai homosexualidade. Hai un poder mal entendido, desmedido e avasallador. Entonces, eu penso que tamén a Igrexa viveu moito subida nese poder e agora, bueno, agora desde o concilio e todo eso se está empezando a intentar o pacto das catacumbas en un pacto contra o poder, ¿no? Antipoder, non contra, sino, decir, de aí nos queremos baixar. Entón, claro, eu penso que tamén é un camiño que hai que facer necesariamente e hai que ir abandonando eses postos de, claro, que non sei hasta que punto a curia é necesaria, porque é necesario unha xestión, pero non é necesario un control. Exacto. Entonces, onde acaba unha cousa e empeza a outra? Como se regula eso? Entón, eu non sei, claro, os xestos que fai Francisco de deixar os seus pazos, claro, son xestos que van un pouco nesta dinámica, pero se non, por moito que faga el xestos e cousas, se non asume toda a Igrexa eses xestos como propios, eu non sei, claro, a mí é moi optimista eso de decir, isto xa non ten volta atrás, oigo moitas veces, e en moitos contextos, isto xa non ten volta atrás, e digo, bueno, o Concilio tuvo unha volta atrás de temporadas de centellas, o Concilio Pastoral de Galicia non chegou a poñerse non cantábrica nesa volta atrás, é dicir, non sei, eu son moi pouco optimista. Pois eu son optimista porque o Papa é optimista, pero sabes por que o Papa é optimista? Porque el cree moito no Espírito Santo. El dice, temos que invocar máis o Espírito Santo, que invocamos pouco. En realidad, falamos moi pouco do Espírito Santo, é dicir, a forza de Deus. Eso é o que nos dá optimismo. As nosas forzas non, evidentemente está claro que o Papa ve que hai moitas resistencias, porque as hai, vémolos en internet constantemente, non? Por eso el dice, tes razón, por eso dice, isto ten que ser un proceso lento, porque o que cambiará é a mente. O sea, a mente preconciliar está máis extendida do que nos parece. Moi claramente, non? Eso é así. Bueno, eu digo por experiencia, no campo ecuménico, o sea, o campo ecuménico non o podes nin imaginar, o sea, porque eu levo 20 anos de delegado de ecumenismo e, bueno, o ecumenismo non lle interesa a casi naide, pero eu digo, pero hai que seguir sementando, isto hai que facelo, isto é algo irrenunciable, que temos que loitar pola unidade dos cristianos e facer todo o posible, empezar a facer cousas xuntos, non? Dice o Papa, hai que empezar a facer cousas xuntos xa, porque que senón, isto... Cando hai un de Barcelona que veu este ano que se chama Héctor Val, que xa é un vello, bastante maior campo, é vello, vosotros non sodes vellos, é vello, é bastante vello, non? E dice, é que este foi jesuita, foi o director do Pontificio Colexio Oriental de Roma e, bueno, agora está en Barcelona. E dice, é que claro, se esperamos a ter unha situación ideal de estar de acordo todo en todo, nunca vamos a facer nada xuntos, porque nunca, sempre vamos a ter diferencias, entón hai que empezar a facer cousas xuntos xa, porque o práctico leva ao outro, No ecumenismo, por exemplo, como noutros campos, decimos, é que os xestos, pero que os xestos son importantes, porque claro, nosotros decimos, claro, que
realmente deixáronse moitas cousas de facer, ten razón, a involución, é clarísimo, todo o mundo admite, non? Ahora, claramente, pero claro, pasaron poucos anos e cambiar as mentalidades non é fácil. Por qué? Porque levamos séculos con outra mentalidade. Entonces non é fácil, é dicir, estamos cansados de decir pues, que a igrexa somos todos, que a igrexa é o pobo de Deus e tal. Vou contar unha anécdota que sempre me fixe moita gracia, que contaba el Vitorino Pérez, Prieto, non conocedes, que ahora está casado e tal. Cando estuera de cura nunhas aldeas alá pola zona de Badín. Entonces fora cando, contaba, e conto ele, en fai moitos anos contou, o tema do pobo, non? Foran as primeiras eleccións ao Parlamento de Galicia que ganara Fraga Iribarne, non? Vitorino non estaba a favor de Fraga nin de broma, vamos. Es decía, el Vitorino máis ben que predicaba nos parroquias, e dicía a xente, vai dicir, vai haber eleccións, hai que votar a unha persona que seña nosa, que seña galega, que defenda o galego, etc, etc, bueno, e que, de algún xeito, pues faga que Galicia sexa importante e tal e cual, non? E entón, claro, Vitorino pensaba, pues, estes van a votar lo que é un destes partidos que defenda e tal, non? E ao final, que pasou? Pois que ganou Fraga e arrasou. E a xente preguntou, pero a quen votaste? E votamos a Fraga, usted dixonos que había que votar un galego como a ti. Un galego. Era a campaña de Sí. Entonces, claro, Vitorino defendía o pobo, pero a xente non estaba pensando neso. Estaba pensando en outra cousa. Claro. Entonces, quero decir con eso que evidentemente eu que si observo na pastoral, por exemplo, no tema ecuménico e todo isto, que as mentalidades aínda son preconciliares totalmente, é dicir, por exemplo, hai unha fobia tremenda a isto que decía desde, por exemplo, pois xuntarse con outros, non? Eu escribí na página web da diócesis con motivo da Semana de Oración, mandei a ti, creo, José Antonio, un artigo que é unha frase do Papa Francisco, dice: o ecumenismo é unha empresa con pérdidas. Claro que sí, porque nos parece que se nos xuntamos con outros, parece que vamos a perder algo do noso, e todo o contrario, son xente da mesma casa, hai xente que non lle entra eso na cabeza, é dicir, a idea que había antes era, fóronse da nosa casa, non son da casa. Entón, que se non son da casa, que son extraños, son herexes ou cismáticos, non? Cismáticos os ortodoxos, menos que herexes os protestantes todos, evidentemente, non? Que nos hizo o concilio? Pois que pensábamos que se foran da casa e non están na casa, viven baixo o mismo teito que a nós. Que pasa? Que están en habitacións separadas e non nos comunicamos, estamos pechados uns aos outros. O ecumenismo é despechar esas portas e volver a compartir espacios. Ao mellor, cando chegará o momento final? Cando poidamos comer todos xuntos no comedor, a Eucaristía, non? Pero, mentras tanto, podemos nos ver polos pasillos, non? Por que? Porque estamos na mesma casa, non se foron da casa. Que quere decir? Que os demais son cristianos. Eu sempre digo, mira, é que tal, non sei que se fixo evangélico, bendito sea Dios, por menos é cristiano, cree en Jesucristo igual que a mí, e, bueno, evidentemente me gustaría que fora católico, porque eu creo que, evidentemente, a expresión católica da Igrexa, creo que é a que ven tal, pero eso non implica que os demais non teñan valores nin que haxa que aprender deles, non? Esa foi a gran experiencia do concilio, non? Na que moitos dos que participaron ali, protestantes, Óscar Culma e outros moitos, dixeron, pois agora estamos noutra cousa, non? Noutra situación distinta e demás. Pero fai falta cambiar de mentalidade, por exemplo, noutro exemplo, non? O tema do ecumenismo, outro exemplo. Dice o Concilio Vaticano II, non podemos ser católicos sin ler a Biblia. Quen lê a Biblia? E iso que se fai moito, tal, pero... É que iso é o que estábamos acordando agora, decir, claro, somos demasiado pechados, porque tamén temos moi pouca formación. Os cristianos, en xeral... Pois tamén, evidentemente é tremendo eso. Totalmente, sí. Temos de medo ao que pensa distinto porque non somos capaces de argumentar nada. Entonces non queremos nin discutir, cerrámonos en banda, e descoñecemento. ¿Cuánto tiempo hace relativamente? Nos estos grupos precisamente son para eso, é dicir, bueno, falemos das cousas e... Alguén máis? Sí, eu quería comentar que o tema dos xestos, cando chegou Francisco, bueno,
xesto xa ali o día que o escollen, que sale, vamos, Sí. xa os xestos que fixo, rezar por min, o vestir solo coa alba, todas estas cousas que decía, sobre todo cando viaxaba nos avións, parecía que os periodistas lle sacaban máis, decía frases que tiñan certo mensaxe, que despertaban que, bueno, aquí vai haber un cambio, aquí vai haber un cambio. E nos mundos de hoxe todo pasa moi rápido e acabamos unha cousa e xa estamos noutra, non paramos, non reflexionamos, non tal. Entonces, sempre estamos a máis. E parece que houve un baixón dese tipo de xestos e de frases de Francisco, que coincidiu no tempo, non sei se ten algo que ver ou non, esa é unha das preguntas que fago, co tema de empezar a destapar moitos casos de pederastia que implicaban a obispos, que implicaban que eso que houve moito problema en América, acórdome o caso chileno e, bueno, o tema da Iglesia americana, norteamericana, perdón, de toda esta oposición que fai. Empezaron a salir tamén as voces discrepantes con este Papa, o sea, empezou a coincidir todo no tempo. Foi un baixón de quizá desa Euforia, xa sí, expectativa, e eso, e nos mundos de hoxe, que, como digo, que estamos así, que parece que queremos máis, que nos foi eso, que parece que houve unha involución ou un parón, e que xa non vemos ese cambio tan factible, ainda que el siga tendo esperanza, ainda que parece que houve moito xesto, moita boa palabra, pero eu, cambios, e outra cousa que quería preguntar, se ti, Benito, sabías algo, se ten algunha cousa que ver con isto de oposición ou algo, ese cambio que fixo na política de comunicación recentemente. Marcharon no dicasterio de comunicación, bueno, Paloma, que era a segunda de a bordo, e bueno, non me acordo... Greg Burke. Era americano. Greg Burke, ¿no? O algo así. No, Burke no. Non sei como, non me acordo. O típico dixeron, eran laicos e cando eu acórdome que cando os nombraron que, bueno, porque isto vai a dar unha política de comunicación para o mundo moito máis aberta, máis co mundo, digamos, máis e bueno, a despedida o típico como cando marcha despiden a un entrenador de fútbol, gracias por os servicios prestados, foi un entrenador buenísimo, pero lo estamos echando, bueno, ou está marchando. Todo moi bo, pero tamén se despediu sin motivos personales e tal, pero non sei se se debe a que houve aí problemas de comunicación... Pois probablemente teña que ver con este asunto de toda de facer unha comunicación máis transparente, sobre todo máis coordinada. Eu creo que aí había diferentes departamentos e tal, entón queren facer todo como unha cousa máis coordinada desde un centro, non? Aí, de feito, nombraron a unha especie de secretario para a comunicación, e, bueno, está claro que cando nombran a alguén, pois el quer facer o seu propio equipo. Ao mellor estes se viron un pouco relegados, porque a realidade é que estes durante, por exemplo, o sínodo, o último, no sínodo da xuventude non tuveron moito protagonismo, non? Entón, a veces son profesionais e dirá, bueno, mira, que veñan outros e tal, pero non sei se hai algo máis detrás. Pero probablemente tamén ten que ver que, efectivamente, o Papa quere facer novos equipos e cada un tamén ten, digamos, o dereito a facer o seu propio equipo. E o jefe deles, claro, agora sería distinto, e ainda que eles nombrou o Papa, tiñan outro jefe distinto, e, bueno, non sei exactamente se van os tiros por aí, pero xa che digo, non? Por outra parte, evidentemente, cando saliron tantos casos de pederastia e todo isto, non hai moito de que presumir, nin hai moito que decir, hai que calar a boca e decir, oi, aquí hai que... E por eso, ao mellor, o Papa tamén o vimos un pouco, de algún xeito, abrallado por tanta cousa, non? Pero, bueno, como dices tú, todo isto cambia en calquer momento e, por lo tanto, pues vamos a esperar que isto... Que é o importante aí? Pois o importante é que se faga claridade e hai que asumir o que hai. Aquí en España parece que hai casos contados, dicen que hai máis, eu non sei, aí.
en Alemania e en Francia os bispos arriscaron bastante ou, por exemplo, crear comisións independentes e con xente experta en estes temas, non? E, polo tanto, pois, eso eu creo que é o que hai que facer, é dicir, é un asunto humano, por decirlo así, meramente humano, pois hai que escoitar a voz dos expertos e cales son as recomendacións que hai que facer. Non se poden solucionar os problemas, chamémoslle así, desde arriba, hoy por hoy é imposible. Que pasa? Que solucionar os problemas non é fácil, a todos nos gustaría que todo discurrira moito máis deprisa, non? Pero non é así, non é así. Pero, de todos modos, eu xa digo, eu son optimista nese sentido, que o Papa nos dice que debemos, él dice, oración, oración, oración. Bueno, ben, hai que poñerse a escoita do que Dios nos dice neste momento, non? E iso solamente se pode facer nunha atitude de oración. Recordovos unha cousa, e é que os bispos no Concilio Vaticano II, todas as mañás, antes de empezar, rezaban unha oración ao Espírito Santo. De San Isidoro de Sevilla, por certo, non? Asmus, eu teño unha en latín, non sei latín, non sei suficientemente latín para decirla de memoria, non? Pero é como decir, aquí estamos presentes e tal, na oración de San Isidoro de Sevilla, que a encontrei nun libro que fora de don Jacinto Argaia Goicoechea, que fora o bispo de Mondoñedo naquela época, e bueno, e que ten unhas memorias publicadas moi interesantes, non? O sea, os bispos do Concilio Vaticano II dixeron, aquí como na comunidade de Jerusalén, dixeron, o Espírito Santo e nós temos que intentar A ver, Mario. Sí, eu quería, estou pensando todo o tempo que a reforma da curia, os bispos, a reforma da Iglesia, e o povo de Deus, verdadeiramente o laicado, que é, claro, mayoritario na Iglesia, é que ni se fai unha referencia, o sea, é como se non, eu teño unha sensación de sentirme lixo, non? Unha cousa, é dicir, non se conta para nada cos laicos, non se conta para nada coa maioría do povo de Deus, entón, dificilmente se vai a reformar nada se todo entre os de arriba, entre os mismos de sempre. Teño que decirlo así con, bueno, costa de decirlo, pero é así. Claro, non, pero eso non é, o que dices non é nada estrano, é que esa sensación é a que ten moita xente, pero entonces, precisamente por eso tenemos que dizer que a mente non cambiou, levamos 50 anos e a mente non cambiou moita xente, non? O Papa precisamente acaba de decir, unha das novedades é que, bueno, que quer reducir para que aquilo seña máis ágil e tal, e tamén creou algunha cousa nova, como, por exemplo, un consello, o sea, un ministerio para os laicos que xa había con petición de consello, pero agora ser unha congregación que vai ser máis importante, non? Que unha especie de mero organismo asesor, como un pontificio consello, como era antes, non? Para os laicos e para a familia, non? Cal é a idea? Pois, evidentemente, a idea, se a Iglesia é o pobo santo de Deus, pois entón hai que escoitalo. Porque, ademais, o Papa dice na exhortación algo que tamén dice o Concilio: o pobo non se equivoca no creer, por tanto hai que poñerse á escoita. Como a Constitución nova que vai haber sobre a curia dirá como hai que facer eso en concreto. O sea, que mecanismos hai que facer para escoitar a xente, para darlle participación, non? A xente que ten medo a eso, evidentemente, non? Pero, sin embargo, xa no escrito que fixo sobre o cambio de reglamento do sínodo dos bispos, dice, non, hai que, esa consulta que se fixo no tema da familia, eso hai que seguilo facendo. E como digo, claro, isto a nivel general, vémolo como moi teórico, moi abstracto, evidentemente logo, unha vez que se faga eso, habrá que irlo aplicando ás nosas realidades, desde as realidades diocesanas hasta as realidades máis cercanas e parroquiais, non? Pero, como digo, o cambio de mente é o difícil, non? El cambio de mente, ahora me estaba acordando yo cuando has dicho lo del sínodo de la familia, que aquí lo tuvimos. La verdad es que las preguntas llevaban implícita la respuesta. Claro, eso es otra cosa, claro. Por eso, por el cambio de mentalidad, no había una libertad absoluta la pregunta estaba configurada de tal manera que
Blanco e migao leche. Sí. Pois xa decía, xa fai moito antes do concilio, un famoso teólogo que era anglicano e convertiuse ao catolicismo, que se chama John Henry Newman, non? Bueno, Newman, pois, ainda que non exactamente, foi citado no concilio, porque xa ten escrito, de feito, hai unha obra publicada en castelán, a consulta aos fiéis en materia doctrinal. E ele en que se basaba? Pois basábase en que na época máis difícil, podríamos dicirlo así, desde un punto de vista teórico, non, do cristianismo, que foi a cuestión arriana no século IV, cando evidentemente os arrianos negaban que Jesucristo fora Deus, bueno, máis ou menos, non? Dice Newman, moitos obispos fixeronse arrianos. Por que se mantivo a fe? Porque o povo dixo, non, Cristo é Deus, é o que creemos sempre, non? O sea, que a fe mantívose, a tesis de Newman, mantívose polo povo, porque o povo non se equivoca no creer. Por que? Porque todos temos a unción do Espírito Santo, porque todos ao ser bautizados, pois, temos a unción do Espírito, non? Por tanto, todo o povo, eso repite o Papa, e por tanto cree neso, eu creo que cree neso. Home, tanto é así que os que estudiaron máis a teoloxía do Papa e todo eso, sobre todo os teólogos argentinos, Juan Carlos Escanone, bueno, que hoxe tamén é obispo, non me acordo como se chama, bueno, Jesús, Víctor Fernández, non? Falan da teoloxía do povo, non? Da teoloxía do povo que está no fondo aí da visión do Papa tamén, non? Que é unha aplicación, digamos que argentina, da teoloxía da liberación, chamámoslle como queiramos, pero, é dicir, o povo é importante porque a Igrexa é o povo de Deus, non? E tal. Bueno, pois... Eu quería dicir unha cousa que, pero sempre que me entenderades ben. Que é unha palabra que a mí me gusta moito, e vou empezar polo positivo, que é a de corresponsabilidade, que eu vexo que é un dos temas nos que nos costa moito avanzar. O corresponsabilidade. Ainda chegas a moitas parroquias, eu como ando de peregrino continuo, ti falabas desde o ecumenismo, pero eu falo desde o traballo que sabes que me toca. Hai cousas que me revolven todo, porque a estas alturas, desde o ano 81, ainda se estén utilizando as cartillas, pois non sabíamos que había outras. O sea, faltanos moito para que haxa unha corresponsabilidade. O sea, se desde o ano 81 son máis de 30, son casi 40 anos. Se 40 anos despois de non utilizar determinados libros de texto nas escolas, nos apareceran unhas escolas libros de texto, éramos noticia de prensa. En moitas das nosas parroquias isto é tristísimo. Esa corresponsabilidade e a participación creo que son conceptos da nova generación que están aí como que costa moitísimo. Pero por outro lado, a mí nunca me gustou o papismo. Nin o de agora, nin o de hai 25 anos. O Papa ten unha función importante na Iglesia, pero temos que poñernos as pilas e ser nós o que temos que ser, porque o Papa a mí me parece que está sendo o que ten que ser. Incluso cando alguna vez faga cosas que me caen mellor ou peor. Eu, claro, non me gusta ser papista. Gusta me admitir que na Iglesia hai un Papa e logo o que nos ven de outros sitios, a mí gusta moito esa alusión aos ortodoxos, pero eu a experiencia que tuve así de participar en algunha das liturxias ortodoxas levábanos a decir a algúns dos que estábamos ali con moita gana de aprender, pero ao mesmo tempo dicindo faltalles un Vaticano II. Claro. Facía 1000 anos. E ora hai corrientes entre nós que apuntan cara atrás, non cara adiante. Está aí ainda. Bueno, perdón pola... Bueno, pero ti abres e ti pechas, biches. Moi ben, gracias. Por delegación que eu ten que perdonar o Benito, pero eu non soñara de que tiña que presentarlo, así que foi... Benjamín, tú despide. Eu daba un máis. Eu diría unha cousa que decía antes Benito, é a seguinte, decide ben de mí. Decía, o Papa eu creo que necesita que digamos ben de él. Que digamos ben de él, porque o ben decir ben sendo eso. Quero entender, non? Sí. Eu penso que dentro da propia casa non se fará aprender.
Claro, por supuesto. Está claro. Porque ahora sabemos que outro día, Antón, que creo que foi, recibí un vídeo, un mensaje, a raíz das declaracións que fixo o Papa sobre a situación actual de Venezuela, e dices ti, se este vídeo que me mandan, que é un tipo que se sinte iglesia, esta moto non vou. Claro. Esta moto non vou, o sea, de verdad que, decir, pobre Papa. No. É que nunca tal se viu que, por exemplo, un grupo de cardenales públicamente diga, no, é que nosotros tal, pero eso onde se viu eso? O sea, eso non é... Quero decir, por outra parte ten un efecto, ten unha cosa positiva, decir, bueno, aquí precisamente podese falar de todo logo, entonces, porque isto é así, non? Pero, certamente, é unha cuestión absolutamente inaudita, non? É dicir, pues, que... tanto que se creen que creían que o Papa era todo, bueno, pues hacerle caso, ¿no? Y resulta que no, como no nos gusta... Y la carta del arzobispo... Esta reunión foi o Vaticano primeiro, ahora quedaríamos para o Vaticano segundo, porque isto quedou inconcluso, ¿no? Moitas gracias, Benito, por... Exactamente. Un placer. Agradecemos a Mira, Para endulzarte la vida. endulzate la vida. Pues mira, pues moitas gracias que eu son che dulceiro, eh? Ah. Sí.